O alumnado de sexto B de infantil e primeiro A e segundo B de primaria presentan Coas mans baleiras. Hoxe é o aniversario de Mario e convidou a Alba a merendar na súa casa. Xa case é a hora, pero Alba non sabe que regalarlle. Polo camiño busca algo que lle poida gustar ao seu amigo. E se lle levo auga de mar? Non, iso xa o ten, porque o mar está nos seus ollos. E se lle preparo un ramo de nubes? Non, iso xa o ten, porque as nubes están no seu silencio. E se lle recollo unhas pingas de choiva? Non, iso xa o ten, porque a choiva está no seu corazón. E se lle pesco un rayo de sol? Non, iso xa o ten, porque o sol está na súa pel. E se lle recorto un anaco do arco da vella? Non, iso xa o ten, porque as cores están na súa alegría. E se lle calceto unha manta de follas de outono? Non, iso xa o ten, porque o outono está no seu pelo. E se lle pillo cheos de paxaro? Non, iso xa o ten, porque a música está na súa voz. E se lle enredo uns fíos de vento? Non, iso xa o ten, porque o vento está nos seus recordos. E se lle xunto un puñado de sementes? Non, iso xa o ten, porque as sementes están na súa imaxinación. Sen decatarse, Alba chega á casa de Mario. Antes de petar na porta, mira as súas mans baleiras. Cando Mario abre, Alba dille parabéns. Non puiden traerche ningún regalo porque... Como que non me trouxeches nada? Alba, para min, o mellor regalo es ti.